Bueno, buenos días. Imos esperar ata as 12:05 para que se una todo o mundo.
Vale, pois eu creo que podemos comezar. Así que, bos días e benvidos, benvidas a esta sesión chamada Solucións e ferramentas para pemes da economía social. E, bueno, antes de comezar, quería agradecerlle pois, a Rede Usumo e ao Liesga por contar connosco pois, para impartir esta sesión e a vos por vir a escoitarme. E, bueno, o título desta presentación non é nada casual, vale? Nesta xornada, nesta sesión, non quero que vos levedes pois, 5 artigos do RGPD, do Reglamento Xeral de Protección de Datos, memorizados, son en 3 acrónimos de ciberseguridade, porque iso podemos atopar hoxe en día en calquera lado. O que quero, que saíades de aquí, o meu objetivo e que saiades cunha pequena pois, axenda mental pois, para cando se acabe a sesión teñades un pequeno plan de acción ou coñezades ferramentas novas ou reforcedes pequenos conceptos que podedes aplicar no voso día a día. Hai incidentes de seguridade que podemos ver maioritariamente que aplicando mellores hábitos, eso, no que dicían, no día a día, pois podemos intentar evitalos pois de algunha forma, vale? Ben, que imos ver hoxe? Vamos a facer un pequeno repaso rápido da ruta da xornada, pois, para que saibades sobre todo en que punto estamos en cada momento. A xornada vai contar de 6 puntos e o primeiro deles trátase pois, dunha sección donde vamos a falar sobre a criticidade dos datos, non? Imos intentar ver que é o que pinta, non? Cal é o papel do RGPD, do Reglamento Xeral de Protección de Datos, nunha PM, vale? Que datos se poden manexar, que poden ser sensibles en darnos conta, e que é o que pasa cando algo vai mal, non? Cando pode suceder un incidente. É a parte máis, se decirlo de alguna forma, máis densa, quizáis algo máis teórica e máis conceptual. Vou intentar que non sexa pois unha clase de dereito, senón intentar pois axilizalo un pouquiño máis. O seguinte que vamos a ver van ser pois, uns pequenos casos reais, anonimizados, claramente, que se poden dar no noso día a día, que, pois, que ao mellor algún de vos soa, donde veremos tamén pois, algúns casos de uso con inteligencia artificial, que vemos cada vez máis integrada nos nosos traballos, e o obxectivo desta sección é que vos mesmos vos preguntedes que faríamos nós se estivésemos no papel desa persoa, non? Se queredes participar adiante, porque é a mellor forma para aprender. E, bueno, as seguintes seccións pois, van a ser moito máis prácticas, vale? Na primeira dela, pois, falaremos de que boas prácticas podemos ter nós durante o noso día a día, os hábitos dos que vos falaba ao principio de todo, e despois pasaremos a ver algunhas ferramentas concretas nun mercado amplo, pero, bueno, entrarei nalgunhas, van basado na miña experiencia, que se poden implementar ou que vos poden servir a vos para coñecer e que poidades pois, ter un obxectivo de implantación. Posteriormente faremos o que eu lle chamei un pequeno xogo de alarmas, non? Que van a ser pois, situacións curtas que nos van a axudar e que tamén me gustaría que vos para reflexionásedes se se está tratando de un risco ou non e comprobar non? Que todo o que vimos atrás nas primeiras seccións ten sentido nestos pequenos casos pois, no noso día a día. Finalmente, bueno, pues, os próximos pasos son pues, unha pequena checklist, unha pequena lista de obxectivos que nós podemos pois, ter en conta no noso día a día que podemos empezar a aplicar. Pero, bueno, antes de comezar, deixademe que me presente. Quen son eu? Eu son Adrián Vidal, son consultor de ciberseguridade en Doing IT o hacker. Principalmente o meu enfoque na consultoría é na parte ofensiva. Bueno, nós somos unha pequena empresa fincada en Galiza, completamente no Milladoiro, e, bueno, máis alá de facer pois, a parte ofensiva na ciberseguridade, pois tamén temos recursos pois, para as certificacións, servizos, perdón, para as certificacións, por exemplo, da ISO 27001, ENS e demais. E, bueno, a decirvos que esta sesión intenteina pois basar na miña experiencia, vale? Contarvos
cousas que eu puden ir vendo, ademais de cousas máis xerénicas, pero intentar, pois, enfocarse no que eu puden ir coñecendo no meu día a día. Bueno, pois comezamos, vamos ir entón ao primeiro bloque, vale? Antes de meternos pois, nas ferramentas concretas, como ben dixen, nas boas prácticas ou en casos prácticos, gustaríame parar un momento, non? Que é que nos fagamos todos unha pregunta que é por que importan tanto os datos que tratamos, non? Porque para moita xente, pois, o RGPD, o Reglamento Xeral de Protección de Datos, a partir de agora empezarei a referirme a él como RGPD, pode ser un papel que asinamos e xa está, non aceptar as cookies nunha páxina web sin saber ben cal é o obxectivo do que fan esas cookies, para que van a ser tratados os nosos datos que aceptamos. Por poñero no exemplo pois dunha PEME, pois os datos que podemos manexar, como poden ser pois unha nómina, un certificado, o teléfono dun cliente, unha conversa que recibimos, por exemplo, pois a través de correo, non é non son simples datos, vale? Non é por exemplo, unha fila nunha base de datos, non é un simple correo, senón que é información sobre persoas reais. E o que pase con esa información, pois, pode ter repercusións reais, non? Podemos estar falando de repercusións sobre as finanzas, sobre a confianza que pois, os clientes depositan nas PEMES, ou incluso, pois, en casos máis graves, na intimidade, non? Bueno, pois para vós, entón, bueno, para as PEMES, esta información, pois, tampouco é neutra, non? É un activo máis. Se se filtra este tipo de datos, temos clientela, perdemos credibilidade, pois, podemos perder pois, un tipo de subvención, axudas e demais, non? Entón, que vamos a ver nesta sección? Bueno, o primeiro que vamos a ver pois vai a ser que é o que protexe realmente o RGPD, é porque é unha ferramenta ao noso favor, non é algo en contra. Para posteriormente ver pois, que datos van a ter pois, unha protección máis reforzada, ao mellor incluso podemos darnos conta de que estamos manexando datos máis sensibles do que nós pensamos. E terceiro e último, que pasa cando as cousas van mal, vale? As 4 consecuencias que hai nun erro. Tanto para as persoas, para a confianza, para a reputación e incluso pois, para o propio equipo. Entón, eu o que pretendo que quede claro ao acabar esta sección é o por que importan estes datos, non? O que ven despois. Vamos empezar, entón. Cal é o risco máis habitual no noso día a día, non? Isto gustaríame que vos o pensásedes para vos, pois, por exemplo, pois pode xurdirnos un correo enviado que non debía, cun adxunto que non debía, un contrasinal compartido entre todo o equipo, un contrasinal que deixamos nun post-it pegado no equipo ou compartido un segundiño. Temos que continuar. Bueno, compartido nun documento de texto ou inclusive nun PDF. Pode ser un USB esquecido que teña pois, documentación oficial ou un USB que nós atopemos sen saber de quen é e o introduzamos no noso ordenador corporativo, ou incluso unha conversa que teñamos con un coñecido ou outra persoa nun bar onde estemos detallando pois con un proxecto que teñamos ou datos dun cliente, pois nós non sabemos quen pode estar escoitando, o valor desa información, non é? Eu creo que, sen dúda, e tendo en conta o noso día a día actual, pois, sobre todo, o que estamos subindo ou o que estamos anexando ou o que estamos compartindo coas intelixencias artificiais, vale? Casos como ChatGPT e demais. Vamos ver tamén que houve xa algunhas sancións por isto, vale? Bueno, pois eu o que quero é que vos quededes con esta idea porque vai ser o que realmente vayamos a atravesar ao longo destas sesións, o que poidamos, do que vamos a trazar pues, quizáis métodos de actuación como mediante ferramentas e ver ese tipo de solucións, vale? Entón, como vos decía, isto vai a ser máis ben incluir hábitos no noso día a día que nos permitan, pois, solucionar este tipo de problemas, non? Vale. Pasemos á seguinte diapositiva e vamos empezar explicando por que o importa o RGPD nas nosas entidades, vale?
O RGPD non é un requisito burocrático, non é un simple cumprimento legal, senón que é unha ferramenta para protexer as persoas coas que traballamos, non? E inclusive para protexer a nosa entidade. Pensemos no noso día a día, os datos que podemos chegar a manexar, non? Eu quixen categorizalo pois en tres. Temos pois a clientela, que son as persoas que utilizan os nosos servizos e que nos dan os seus datos, pois pode chegar a ser bancarios, ou incluso datos sensibles sobre os servizos que contratan, non? Incluso en algúns casos pois poden chegar a ser de saúde. Despois, por outro lado, pois teríamos as persoas, pois os socios ou o noso persoal, sobre as que teríamos pois as súas nóminas, os contratos, as baixas médicas, en algúns casos certificados de discapacidade, etcétera. E por outros casos, as persoas usuarias ou beneficiarias, non? Isto máis ben vai dirixido ás entidades que traballan con persoas de colectivos vulnerables, vale? Entón, por decirlo de algunha forma, cada vez que algunha destas persoas pois, nos entrega esa información, o que estamos asinando é un pacto ou se nos está dicindo confío en que isto se vai empregar para o que ten que ser, non para outra cousa que eu non sei, senón para o que acordamos. Entón, o RGPD é, pois, basicamente, pois, é a regra escrita desta confianza. A maiores desto que ás veces pois, non se di igual coa suficiente claridade, existen pois sancións por un mal uso do RGPD ou por empregalo da forma que é indebida. Bueno, nesto estaríamos a falar de multas que poden ir dende 20 millóns de euros ata o 4% do volume do negocio anual. Isto vai en baremo, vai seleccionar sempre o que sea o maior. Levado a unha PEME, isto pode pois significar pois o peche da mesma. Entonces, eu aquí trouxenvos dous casos que se deron desto que dun maltrato dos datos, por exemplo, pois unha multa de 10 millóns a ENA por os seus sistemas biométricos, por non estar facendo un bo uso dos datos que se están dando, e 160.000 euros a Supera por empregar pois as pegadas dactilares sin cumprir o RGPD, non? Neste último caso, pois non se estaba previndo un acceso non autorizado a este tipo de datos. Ben, entón, pois, se eu mesmo tivese que resumirvos o RGPD nunha soa frase, a verdade é que sería esta, non? Que o seu obxectivo pois, é impedir que a información sensible non acabe en mans inadecuadas ou incluso se utilice de forma que poida perxudicar a alguén, vale? Pensemos en tres exemplos. Pois, o de unhas nóminas filtradas a competidores do noso persoal, que por calquer motivo, polo que sexa, pois, por nun correo, se nos escapa pois, un arquivo zip comprimido coas nóminas do noso persoal acaba nunha dirección que non é a nosa, ou polo que sea, alguén decide vender esa nómina a un competidor, a unha empresa que poidamos considerar competidora do sector, isto pode significar que esta mesma pois, poida pois, contraatacar con outras condicións ao noso persoal, etcétera. Outro lado, pois, datos de saúde do persoal, algo crítico, non? Non se debería de poder acceder nin que calquera tivese acceso aos datos de saúde do persoal, non só que das persoas autorizadas, e se alguén require ese acceso, pois, explicar o porqué, rexistralo, simplemente pois, o acceso que sea necesario. E por último, eu creo que o máis importante, bueno, un dos máis importantes tamén, culpade, a listaxe dos clientes, non? Que é importante, pois non PEME, pois ter a súa listaxe dos clientes, etcétera. Pois se por algún motivo esa listaxe acabase en mans que non deben, pois podría, pois, eh, dende correos de spam, intentar roubarvos esa clientela para mellorar, pois, os servizos, etcétera, vale? Entonces, que vos pide o RGPD? Que se entenda cara onde flúe a información da vosa identidade, vale? De onde ven, por onde pasa e cara de onde ten que sair, quen pode entrar, quen non pode entrar e demais. Entón,
pois, un exercicio que vos plantexo vos é se algunha vez detectáchedes información dunha persoa nun lugar onde non debería de estar, non? Pois, pode ser un papel esquecido nunha impresora, un correo que se enviou onde non se debería de enviar, unha conversa de bar, que se soen dar moitos, se parou en escoitas conversación de todo tipo, non? Incluídas de traballo. Incluso un dispositivo desbloqueado, pois, sea accesible a calquer persona cando non debería de estalo, o da contrasinal que vos decía anteriormente nun POSIT pois, no vos equipo, pois pode producir unha filtración. Pero bueno, antes de empezar con estas pequenas fugas, vamos ver primeiro pois, cales son os datos que sen dúbida requiren máis cuidado. Bueno, imos empezar, perdón, coa categoría de datos especiais, neste caso co artigo 9 do RGPD. Eu creo que este artigo deberíamos de coñecer pois todos ben, vale? O que intenta explicarnos e decirnos, basicamente, que hai persoas que merecen pois unha protección extra, pero non todos os datos son iguais. Non é o mismo que alguén saiba o teu correo electrónico que alguén poida saber que tes unha enfermidade crónica e cal é, vale? Ou incluso a túa orientación sexual, se militas un sindicato ou demais. Entonces, por iso o RGPD marcou categorizou en 8 seccións distintas estes tipos de datos, vale? Son estes que tedes na pantalla, así que vounos pasar rápido. Temos a orixe étnica ou racial, opinións políticas, conviccións religiosas ou filosóficas, afiliación sindical, datos relativos á saúde, datos xenéticos, datos biométricos ou datos relativos á vida ou orientación sexual. Bueno, estes datos requiren pois, dun tratamento especial, hai que ter unha base legal explícita, vale? Ten que estar ben documentado. Por exemplo, pensemos en datos de saúde. As baixas médicas do persoal poden pasar polas vosas mans, ou incluso os certificados de discapacidade dun empregado. Entonces, esos informes, como vos comentaba antes, precisan dun acceso especial, non pode acceder calquera a este tipo de documentación, xa que pois, é confidencial e privada de cada persoa. O mesmo pasaría coa afiliación sindical ou coa orixe étnica. Ao igual que coas conviccións, non? Cando falamos de se algo, pois, unha persoa pide os días libres por unha festividade relixiosa ou hai nunha cea comida require de outro tipo de menú, pois nesos casos pois é algo que debería de quedar pois entre a persoa que ten ese único acceso a esos datos e a persoa afectada, ninguén máis ten por que coñecer ese tipo de razóns ou de motivos. Bueno, xa nos casos dos datos biométricos, como vimos antes das pegadas ou incluso do recoñecemento facial, eso de que se empregue, pois tamén ten un tratamento de datos especiais, xa que estamos falando de pois eso, unha pegada dactilar ou incluso pois eso, das imaxes faciais dos empregados. Entón, que temos que facer se tocamos algún destes datos? Que precisamos? Primeiro que nada, pois cifrado. Non vale ter os ficheiros sen ningún tipo de protección. Desos restringidos, que era o que vos vin dicindo repetidas veces no que levamos de sesión, non? Só as persoas que estritamente precisen ver esos datos, non? Non todo o equipo, non unha clienta, non unha auditora, ten que acceder a esos datos. E no caso de que se precisa acceder, necesitamos que quede registrado a que se accede, quen vai acceder, cando vai acceder. E despois revocarlle este acceso cando non sexa necesario. E de aquí sale a parte do rexistro, non? Quen accedeu, cando e por qué. Vale, isto o que nos vai axudar é, en caso de que saia algo mal, de que se poida haber unha fuga de datos, coñecer os últimos movementos sobre eles, vale? Entonces, outra pregunta para vos, que vou ir deixando algunhas preguntas pois, para que vos podedes reflexionar, incluso para o final da sesión, se tendes algunha dúbida, pois poder resolvérvela é cantos destes datos pois, estamos manexando nós no noso día a día, donde están guardados, quen ten acceso e se están ou non están cifrados, vale?
Probablemente haxa máis dos que pensamos normalmente, pero bueno, pues, temos claro que a solución pois, é fácil, a cuestión é identificalos e a partir de aí construíla, vale? Ben, a partir de aquí, como ben decía, pois hai que recoller un principio xeral, vale? Que é a protección forzada, que significa que cando os datos pois, pertenecen a persoas en situación de vulnerabilidade, o estándar de protección é moito máis exixente, vale? Iso que significa? Pois significa que ten que ter un cifrado maior, un maior control de acceso e, sobre todo, máis cuidado nas comunicacións, vale? Mais necesitamos manter unha maior trazabilidade. Cando falamos de PEMES, pois, cando traballamos, pois, por exemplo, en cooperativas de inserción, pois ese será o caso, cando existen historiais de exclusión, ou problemas de saúde, de dependencia, ou ou, por exemplo, por noutro dos casos, certificados de discapacidade, informes médicos, valoracións, ou incluso cando tratamos con datos de menores, con persoas usuarias en risco de pobreza, etcétera, non son datos dunha persona calquera, senón que son datos de persoas que están en colectivos vulnerables, vale? Como vos vou enseñar aquí, pues, hai que proteger de forma especial os colectivos vulnerables, menores, especialmente en contextos educativos, sociais e asistencias, vale? Non estamos manexando os datos de calquera, estamos manexando os datos que, pois, calquer circunstancia, se ven filtradas ou expostas, pois, estamos expoñéndoos a un dano maior, vale? Pois, por exemplo, podemos pensar no caso dos menores, o impacto que pode ter expoñer, pois, eu que sei, a dirección dun rapaz de menor de idade, etcétera. Ademais, isto despois se o levamos a outros ámbitos, como a inclusión, pois, de persoas con problemas de saúde mental, pois pode ser un golpe que pode facer retrasar os avances que xa hai. Ben, pasemos agora a unha visión máis panorámica, que ten que ver, pois, bueno, se recordamos os datos especiais do artigo 9 que acabamos de ver hai nada, estos son, pois, os principios que van a aplicar a calquera tratamento de datos, vale? Sexan ou non sensibles. Agora vámonos a centrar de maneira máis xeralizada. Contamos con 7 principios, vou ir pasando por todos de forma máis rápida, intentando poñer un exemplo que se pode ver de forma máis diaria, e tampouco pretendo que os memoricedes, senón que sepades capaces de recoñecelos e cando se aplicarían, vale? Vou empezar con licitude, lealdade e transparencia. Isto significa que os datos pois, deben tratarse de forma lícita, leal e pois, transparente para a persoa interesada, vale? Pois a cláusula que asinou a clienta cando contrata un servizo, vale? Aí ten que estar todo ben detallado de como se van empregar os datos. Por outro lado, a limitación da finalidade. Os datos recollémolos con fins determinados, vale? Explícitos e lexítimos. Non poden tratarse anteriormente dunha forma da que non é compatible con esos fins, vale? Non podemos decir que os datos son utilizados para X e posteriormente decidir que van a ser para Y, vale? Vou poñervos un exemplo. Se na nosa entidade empregamos ou recollemos os clientes das persoas socias pois, para xestionar a relación, non podemos empregar esa lista pois, para facer marketing comercial dun servizo que queiramos sacar novo. Aínda que podamos pensar que nos pode vir ben, non é a finalidade coa que tratamos os datos ou que dixemos que non íbamos tratar os datos, vale? Sempre intentamos ou debemos intentar pois, minimizar os datos, vale? Facer unha minimización de datos, perdade. Entonces, deben ser os adecuados, os pertinentes e os limitados aos necesarios para a finalidade do tratamento. Isto é, non debemos recoller datos de máis, non? Por exemplo, para emitir unha factura pois, a unha empresa, non imos precisar coñecer a data de nacemento da persoa, nin moitas máis cousas, vale? Vamos necesitar pois, o xusto e o necesario. Por outro lado, temos a exactitude. Entón, os datos deben de ser exactos, hainos que manter sempre actualizados, vale? Chegado o momento deben suprimirse ou rectificarse.
non pode haber datos inexactos, vale? Se unha persoa traballadora cambia de conta bancaria, hai que actualizalo sí ou sí. Manter os datos vellos vai ser incumplir co RGPD. Por outro lado, temos a limitación do prazo de conservación, verdade? Donde os datos pues, deben conservarse únicamente durante o tempo necesario pues, para a finalidade do tratamento, que vos comentaba, non? Chegado a un determinado punto, se os datos non son necesarios, pues, establecer un prazo e rectificalos, non? Por exemplo, poñamos que publicamos pois, unha oferta de traballo, recibimos pois 20 candidaturas. Hai que definir un prazo, non? Donde, pois, unha vez collido, pois, seleccionado pois, a unha persoa ou incluso se non seleccionamos a alguén e retiramos ese posto de traballo, o que fagamos sexa, pois, bueno, eliminar a información que teñamos referente, non? A ese posto de traballo. Por outro lado, temos a integridade e a confidencialidade. Os datos sempre van a ter que ser tratados de forma segura, protexéndoos pois, fronte a accesos non autorizados, o que vos veño comentando antes, manter sempre un control de acceso pois, aos datos, aos arquivos, etc., ante pérdidas e ante daños, non? Pois un exemplo dunha ferramenta que vamos a ver despois, pois un BitLocker no portátil, non? Ou autenticación multifactor nos correos. Pero, bueno, neso vamos a ver vamos ver ferramentas máis concretas na sección 4 da sesión. E, por último, pois, non, a responsabilidade pois, proactiva, non? O responsable do tratamento ten que demostrar que todos estes principios pois, se están aplicando mediante medidas técnicas e organizativas, non? Pois, por poñervos un exemplo, ter un rexistro de actividades do tratamento, non? Documentar pois, os consentimentos, ter un protocolo por se existe pois, unha brecha que se pode dar. E, bueno, pasemos á seguinte diapositiva, que é pois, plantexarnos 4 preguntas que deberíamos de realizarnos antes de compartir un dato, non? Porque a aplicación do RGPD pois, no día a día realmente depende do noso criterio profesional, non? Ben, pois, a primeira delas, é necesario compartir este dato? Mm, non, realmente isto non se trata de se pode compartilo ou de se está permitido, senón de se verdade, aparte deso, claro está, senón se de verdade é necesario compartir ese dato, se fai falta. Ás veces hai moitas filtracións que suceden porque alguén comparte pois, información que realmente non era estrictamente necesaria, non? Se a resposta é non a compartas, mesmo se non pasa nada por compartir, mesmo se outra persoa xa o sabe, pois, igual non fai falta compartila. Non sei se me quedou, se me expliquei moi ben nesta sección, pero o que quero dicir é compartir só o dato cando sexa estrictamente necesario. Non, se pensamos, se o envío non pasa nada. Se ese dato non é necesario, non o envías. A segunda delas é quen debe acceder á información e en que condicións, antes de pulsar enviar nun correo electrónico cun adxunto ou unha mensaxe con datos, pensar e recapacitar se a persoa que llo mando, ademais de ser a correcta, está autorizada para velo, que acceso debería de ter a esa información, se vai pola canle oficial pola que debería de facer ese tipo de envíos. Bueno, posteriormente o que vamos a ver é pois, un caso dunha rapaza ficticia que lle chamei pois, Andrea, que mediante o autocompletado por exemplo, de Outlook, pois envía a outro destinatario algo que non debe, vale? A terceira pregunta é: que fago se recibo unha petición sospeitosa? Isto vai moi collido da man do phishing, non? Cando alguén vos pide datos de forma urxente ou incluso de forma rara, dende un correo pois, o que parece raro ou que incluso unha persoa que coñecemos nos lo está pedindo cando non debería de pedírnolo ou non é lóxico ou normal que nos lo este pedindo, aí debería de parar e verificar por outra canle, non? Pola que vos coñezades, non contestar ese correo, mantelo en cuarentena e intentar buscar pois, por outra canle se realmente esta persoa me está pedindo isto, xa sea pois, chamada de número telefónico, mensaxe por unha canle corporativa, etcétera, vale? Aquí o kit da cuestión é nunca actuar sobre unha petición inusual, vale? Sen confirmar antes
mediante outra canle máis oficial. Cuarta, como actúo se enviei algo por erro? Isto eu creo que é un erro humano común, que nos podemos equivocar, que pode ocurrir, que é algo que nos pode pasar no noso día a día, non pode pasar. O normal é o que tende o humano a intentar agochar, non? Borrar o correo da bandexa de enviados, esperar a ver se ninguén o nota, ou ver o que sucede, non? Iso podes dicir que é o peor que se pode facer, xa que se debería de actuar nas 24 horas no que iso sucede, vale? Isto vámoslo ver despois cando fale da xestión de incidentes, pero bueno, creo que estas son as 4 principais que deberíamos de ter en conta cando queiramos compartir información confidencial que deberíamos de facer, non que información vamos a mandar, se é necesario compartir o dato ou non, quen debe acceder a esa información, con que condicións, como debo actuar se recibo unha petición sospeitosa onde se me piden datos confidenciais ou calquer tipo de dato, e como actuar cando envío algo mal, non? Que debo de facer cando me equivoco. Bueno, agora vamos a levar estas 4 accións para o noso día a día, un pouquiño repetir o que viñamos visto ata agora, que sería, pois, a primeira clave que deberíamos de incorporar é minimizar os datos, non? Como vos comentei antes, empregar tan só os datos que son necesarios. Se podemos facer unha xestión tan só cun nome e cun email, ou tan só cun email, non imos a pedir o DNI. Realmente, canto menos teñamos, menos podemos perder, a menos se pode reflexar na hora de perda de confianza, etcétera. Por outro lado, verificamos sempre, vale? Antes de enviar, antes de compartir, antes de responder, o que temos que facer é comprobar. Non que o destinatario sexa o correcto, como vamos ver agora nun dos casos, que o anexo sexa o que toca, que a petición veña de quen ten que vir, no caso de que nos soliciten algo, e demais. Por outro lado, isto vai moi collido de verificar sempre, vamos a protexer sempre por defecto, non? Vamos a cifrar sempre os datos, empregar contrasinais fortes, os equipos bloqueados, os accesos restringidos, deberían de ser os estados por defecto, non? A información debe de estar sempre protegida e sen que ninguén pues, teña que acordarse. E, finalmente, actuar rápido, non? Se algo sae mal. Un correo equivocado, un USB perdido, unha sospeita de acceso indebido, non agardemos, non esperemos a ver que pasa, onde foi esa información, senón que as primeiras horas son as críticas, vale? Hai que, bueno, vámoslo ver despois, hai que conter, hai que avisar, e por último documentar, non? Sobre todo para prever, pois, todo o que poida vir despois. Entón, como vos digo aquí, pois, protexer datos tamén significa protexer relacións de confianza, seguridade emocional e dereitos fundamentais. Entón, empecemos agora a falar das consecuencias dun erro que podemos ter dos riscos, non? Cando un dato sae onde non debe, a primeira persoa que apaga realmente non é a entidade, senón a persoa da cal se filtraron os datos, non? Entón, vamos a empezar por estas víctimas. Entón, os tres riscos son directos e son bastante reais, non? Poden chegar a sufrir pois, unha suplantación de identidade e fraude bancaria, pois, con DNI, un teléfono e pois, un par de datos máis, un email, etc. Alguén pois, pode contratar algún tipo de servizo, pedir incluso microcréditos, etc. A exposición de información sensible, isto xa máis centrado pois, perdón, de cara ao persoal, como poden ser as nóminas, as baixas médicas, os contratos, etc. Pois, cando isto sae, pois, pode empregarse pois, para presionar, discriminar, ou incluso tan só pois, por facer dano. Vale? E por último, pois, a filtración de datos pois, comerciais ou estratégicos a competidores ou terceiros. Vale? Isto é o que vos comentaba antes da carteira de clientela, prezos, marxes, non? Que se filtren este tipo de información, pois pode significar pois perda de, non? Incluso de perdón, que non me está saindo a palabra, de empresas cos que colaboramos,
que alguén chegue con ofertas mellores para que nos quedemos en elas, perda de clientes, etcétera. Isto pode significar pois un golpe bastante grande para unha pyme. Bueno, por outro lado, temos a consecuencia dun erro para a perda de confianza, non? A segunda das consecuencias, é un pouco máis silenciosa que a primeira, pero, bueno, tamén reviste, pois, gravidade, non? Cando hai unha brecha, pasa algo moi humano, non? A clientela, as persoas socias ou incluso pois, o propio equipo, todos empezamos a dubidar, non? De como estamos xestionando esos datos, de se o estamos facendo ben, de se non, das repercusións, etcétera, non? Cando alguén non se fía, pois as persoas usuarias pois vanse volver máis difíciles para participar pois, en programas, para asinar novos contratos, etcétera. Isto tamén pois pode repercutir á hora de recibir subvencións, etcétera, non? De cara á entidade, pois isto, sobre todo cando tratamos con moita clientela, isto debería de ser un activo principal, xa que a perda de confianza, pois, reviste danos que poden ser bastante graves, non? E a terceira consecuencia, pois, é a reputacional, que vai collida da man da confianza, non? Isto ten unha característica que ademais o fai máis perigosa, que é que é pública. Cando hai unha brecha seria, a Axencia Española de Protección de Datos publica as sancións, como acabamos de ver a de AENA e demais, non? Pois apareceríamos en buscadores. A partir deste momento, pois calquera que queira buscar información sobre nós en internet, ou un cliente, un novo socio ou calquera outra entidade, vai atopar con esa noticia, non? De que se filtraron, pois, dende a nosa entidade se filtraron datos e levamos unha sanción pola Axencia Española de Protección de Datos. Entonces, isto, pois, por traducilo de algunha forma, pois, un deterioro da imaxe, unha perda de credibilidade, pois, a administración pública, a eliminación de apoios, subvencións ou colaboracións, dúbidas nas familias sobre se seguir confiando na administración. Con familia refírome pois, a usuarios, clientes e demais. E xa, en último lugar, pois, antes de pasar á seguinte sección, eu quería vos deixar a última consecuencia dun erro, que é a tensión no equipo, non? Que é o impacto interno que sufriríamos nós dentro da nosa entidade. Ao final, vamos a ter unha sobrecarga de traballo interna para xestionar estes incidentes e as súas consecuencias, como solucionalo, documentalo, prevelo para futuras sancións e, sobre todo, contelo no momento. Moitas veces a sensación de culpa ou medo pois, por parte desa persoa que cometeu o erro ou a sensación de culpa dos datos que se puideron filtrar, pois as repercusións que poden ter, un desgaste emocional, pois ao final culparse uns a outros do que puido pasar, do que non, como solucionalo, como non. E sobre todo pois, a necesidade de revisar os procedementos que xa tiñamos e reforzar pois, a formación para que isto pois, non volva a pasar. Bueno, agora o que vamos a facer é pasar á seguinte sección, onde vos vou expoñer un par de casos pois, reais que se poden dar, neste caso van a ser completamente anonimizados, pero que sí que encaixan o que se pode ver nun día a día. E, bueno, eu aquí vou vos a presentar pois, un par de casos que poden ocorrer en calquer pyme. Para que deixovolo tamén como exercicio, pois, para que vos pensedes pois, de forma interna, despois tamén podemos comentalos ao final da sesión, de que faría eu nesas accións, neses momentos, non? Vamos empezar coa fuga accidental de información, pois, donde aquí, pois, o caso que vos expoño é que Andrea, que é unha técnica nunha cooperativa pois, de servizos propios profesionais, que traballa con outras pymes, a súa función pois, é elaborar pois, as súas propostas comerciais e informes de proxecto, non? Tanto para a clientela como para entidades colaboradoras, non? Como se debe de propostas que enviamos dunha pyme a outra. Entón, pois, Andrea, no seu día a día, na súa xornada laboral, ten que enviarlle pois, a unha nova clienta unha proposta económica para un novo encargo, para un novo servicio que ela quere. O documento inclúe información sensible, pois, tarifas internas, marxes,
nomes e perfis de socios e traballadoras, e referencias a proxectos pois, de outros clientes que se citan como casos de éxito. Andrea redacta o correo dirixido á persoa de contacto da clienta, non? Ao primeiro, as primeiras letras do nome no campo para, o sistema autocompleta cunha persoa distinta, non? O un proveedor co que Andrea cruzara con correos meses atrás e pois, que ten un nome moi parecido. Sen darse conta, pois, que tiña presa, porque o tiña que enviar antes de determinada hora e se llevou todo o tempo encima ou porque tiña unha reunión, como se di aquí, Andrea, pois, preme o botón de enviar e envía a mensaxe. O correo pois, sae coa proposta adxunta pois, con todos os datos comerciais e laborais da cooperativa. Entón, explicaros que o correo como funciona, pois, realmente o autocompletado de Outlook, Outlook non autocompleta baseándose no histórico, non? Dos últimos sós que lle mandamos, nin, nin na xenda de contactos. Iso significa que, pois, unha persoa que poidaches cruzar correos aí meses atrás, pois, che pode aparecer antes que un cliente habitual actual, vale? Ou un socio actual. Entonces, mm, por que pasa? Especialmente cando levamos presa, porque o cerebro confía normalmente na primeira coincidencia visual, vale? Vale. Entón, que ocorre a continuación? O que ocorre a continuación é que hai unha filtración de información comercial confidencial e de datos do persoal. Existe unha perda de confianza da clienta e dos demais clientes que aparecen citados. Ventaxa competitiva entregada a un terceiro sen pretendelo de forma indirecta. E á parte temos a obriga de xestionar un incidente de seguridade, documentalo e se procede, non sempre procede, pero se procede, notificar a Axencia Española de Protección de Datos en 72 horas. Estas 72 horas cóntanse desde a detección, perdoade. O sea, no momento no que eu me dou conta que enviei un correo a quen non debía, a partir de aí empezan as 72 horas, vale? E ademais hai dentro da página da Agencia Española de Protección de Datos hai un formulario público que podemos ir eh, cubrindo e que de feito tamén nos van a decir se necesitamos notificalo ou non. Finalmente, un dos puntos máis importantes é esa necesidade de reparar a relación pois, coa clienta e co proveedor receptor explicando o ocorrido, non? Explicar que foi un erro humano que confiamos, polas presas confiamos no remitente que nos aparecía no encabezado e simplemente lle damos a enviar. A comunicación pois, debería ser con total honestidade, explicando todo ben, que se vai solucionar. Que podemos facer pois, para reducir isto? Desactivar ou limitar o autocompletado do correo, vale? Que podemos facelo para obrigarnos a nós sempre a escribir o email ao que lle queremos enviar, ao destinatario. Escribir sempre o corpo do correo e adxuntar o documento antes de engadir o destinatario, vale? Entón, está sempre ben para ter unha idea clara e non facelo ás presas, redactar ben o que necesitamos e despois tomar o noso tempo para escribir o destinatario. Activar o atraso do envío, enviálo máis tarde, unha vez que lle demos a enviar, porque poida estar incluso programado por se eu vexo que hai algo mal que eu poida desactivar e modificar. Entonces, se eu pulso en enviar, que o correo se pode enviar 2 horas despois ou 3 horas despois, ou incluso o día seguinte. Evitar, sempre, na medida do posible, redactar os correos sensibles con presa, ou con presión ou con calquer tipo de distracción. Sen dúbida, revisar sempre os destinatarios. Xa non só os destinatarios, senón revisar que o asunto que estamos enviando é o correcto e o corpo tamén é o correcto. Para maiores, outras cousas que podemos engadir, establecer regras técnicas, que isto vai moi da man de cifrar os documentos sensibles ou empregar enlaces seguros, como vos vou mostrar despois na parte de ferramentas, con determinadas ferramentas, non? Formar o equipo en higiene digital e minimizar a información enviada. Canto menos información viaxe, menor é o risco, non? Minimizar a información enviada, se recordamos o que vimos un par de diapositivas atrás, é minimizar sempre os datos, vale? Establecer as regras técnicas,
Ao final, pois é isto de cifrar os documentos sensibles sempre, ou de empregar enlaces seguros, e o mismo que o de xenide digital, non é establecer unhas boas prácticas pois, que establezan a quen enviar, como enviar e cando enviar. O seguinte caso é a recepción dun DNI por WhatsApp, é algo que pois, se está vendo bastante. Neste caso, pois, Brais, que é un responsable de recursos humanos nun centro especial de emprego, non? Quere tramitar a alta dunha nova persoa traballadora pois, con discapacidade, ou capacidade tamén, non pasa nada, recoñecida, e mantén contacto coa propia persoa e cun familiar pois, que lle axuda coas xestións, non? Ese día, pois, o familiar o que quere é adiantar a documentación necesaria para a contratación e a bonificación da Seguridade Social. E, sen pensalo demasiado, o familiar abre o WhatsApp, fai unha foto pois, ao DNI, ao certificado de discapacidade e envíaos directamente a Brais ao seu móvil, non? Pois, a imaxe da dereita caracteriza ben, non? Enviar un WhatsApp, pois, vos Brais, aquí tes o DNI e o certificado para a alta. Se precisas algo máis, din, non? Empregar WhatsApp como canle de comunicación. Vale. Entón, WhatsApp, por deixalo máis clarificando, non é por si mesmo ilegal, pero sí que é unha canle non autorizada para datos sensibles, vale? Hai unha diferencia importante que é que pasa cos backups automáticos do WhatsApp persoal, non tanto en Google Drive como en iCloud, como, bueno, en OneDrive ou donde vos teñades. Esa foto do DNI, sen sabelo, pois, seguramente acabase sincronizada na nube. Seguramente tamén na de Google porque que se suele empregar, vale? Se por calquer motivo o móvil de Brais é roubado ou Google sufre unha brecha de datos ou o email de Brais se ve comprometido, pois o DNI vai a ser accesible, vale? Entón, por eso, como vamos ver agora, se podemos utilizar ou non WhatsApp, pois serve WhatsApp para comunicar. Non é unha canle axeitada para enviar documentación, pois, nin datos sensibles, pero pódese usar en determinados casos, vale? En pequenos momentos. Pois, por exemplo, se temos un móvil corporativo configurado para o traballo seguro, ou se mesmo no noso móvil contamos pois, con un perfil único exclusivamente corporativo. Deberían de empregarse só para comunicacións breves, nunca para o envío de documentación persoal, como vimos do DNI ou outro tipo de certificacións, con médicos, etcétera. Pero, sen dúbida, antes o que deberíamos de facer a maiores é informar a clientela, as socias, persoal ou provedores, de que pode usarse ou que non, non? De que tipo de canles podemos empregar. Pois, o correo, se temos un número corporativo, cal é o número corporativo, un arquivo compartido pois, na nube, etcétera, vale? Que facer se recibimos ese tipo de información? Pois, o que faría Brais, non? Que é enviar unha mensaxe ao familiar. Gracias por enviar a documentación, para proteger os vosos datos non podemos recibilos por WhatsApp. É moi doado que se perdan ou que outras persoas accedan ao móvil. Para o resto da documentación enviareiche unha ligación segura para subila ou cando nos vexamos podes traerme en man. Non te preocupes por nada, axudaremosche. Ben, isto sería unha boa actuación donde a persoa co seu móvil persoal notifica a persoa que lle enviou o DNI de que mellor non enviar ese tipo de información por esta canle, que el vai utilizar pois unha ligazón, seguramente sexa pois dun recurso na nube onde ela poida subir a documentación que faga falta, vale? Entonces, como debemos actuar para os próximos envíos? Ben, usar unha canle oficial da entidade, non? Como vos decía, correo corporativo, un xestor documental ou un portal seguro. A nube, pois, Outlook ou corporativo, etc. Se, por exemplo, no caso de ter que enviar pois, documentos como DNI sempre en branco e negro e indicando a finalidade sobre a propia imaxe, vale? Vamos ver agora un exemplo de como sería un bo uso ou un bo envío de ese DNI. Evitar sempre enviar información confidencial dende dispositivos compartidos ou de familiares, sempre, principalmente, dentro corporativo, dentro do teu propio, pero tendo en conta as restriccións anteriores. Nunca reenviar a imaxe por WhatsApp a terceiros, isto creo que é algo evidente. E por último, pois,
hai que garantir, non, que esa documentación queda só na contorna corporativa, non no móvil persoal. Que, por exemplo, pues, se queremos utilizar pues, o WhatsApp corporativo, pues ese sí que estaría o backup feito na nube, non pasaría nada, pero se o facemos no persoal, pues eliminalo para todos, revisar o backup na nube, etcétera. E ahora aquí traio-vos pues, un pequeno exemplo de como se vería un DNI digitalizado para enviar, vale? Como podedes ver, o de exemplo para a entidade pois, é unha especie de, por decirlo de alguna forma, unha marca de auga que lle poñemos pois, para que non poida ser utilizado de ningunha outra forma e quede claro que é para única exclusivamente para ese uso. Ben, o seguinte caso é o acceso indebido á información, donde temos a Carme, que é unha traballadora dunha asociación, unha actividade económica, que gestiona un servicio de atención ás persoas usuarias. Unha tarde, nos prepara un informe para unha memoria xustificativa, pois, unha subvención, accede á ficha pois, dunha persoa usuaria dentro do seu portátil corporativo. Ben, polo que sexa, pois, recibe unha chamada urxente ou ten que sair porque quere facer unha cousa que ten que facer nese momento xusto, pecha a tapa do portátil sen bloquear a sesión e sae da sala pois, para atender a conversa da chamada. Neste momento, pois, unha persoa voluntaria entra na sala para coller material, pois, sen ningunha mala intención, abre o portátil. Durante uns segundos ve a ficha de persoa usuaria por datos persoais e de saúde. Aquí gustaríame tamén facer pois, en paralelo outra situación que é moi semellante e que vou repetir porque é algo que se ve de forma común é deixar un pósito, un papel ou o que sexa con credenciais escritas, vale? Eso tamén é algo que tamén é acceso, pode ser un acceso indebido á información. Entonces que teñades en conta que estes dous casos pois, van da man. Pero bueno, neste caso, máis en concreto, porque o bloqueo automático rápido e máis eficaz que pedir á xente que se acorde, non? A naturaleza, de normal, o pechar a tapa do portátil, é certo que moitas veces, se está configurado, cando volvemos a abrir solicitanos pues, o contrasinal de usuario, que é o normal e o máis seguro. Ás veces non. Pero, bueno, unha boa práctica que sí que vos recomendo en estes casos, antes de sair, bueno, un atallo que seguro que o conocedes, que é o botón de Windows, o que ten os 4 cadradiños no teclado, pulsar ese botón e a súa vez pulsar L, vale? Se estamos traballando en entorno de Windows e en entorno de Mac, sería control CMD máis Q, creo que era. Eso que fai é bloquear directamente aventado a pantalla do portátil para que nadie poida ver, para que se alguén o abre non teña acceso directo ao noso escritorio, aos nosos documentos, etc. En os casos dos contrasinais, pois vou entrar máis en detalle na parte das ferramentas, porque hai, bueno, diferentes solucións, se as queremos ter en papel, pois tamén hai algunhas. Bueno, non o recomendo, pero hai algunhas. Entón, como podemos identificar se houbo un acceso non autorizado? Vale. Neste caso, pois, a propia Carme detecta ao volver á sala, pois porque non está no sitio onde ela deixou o documento, porque a persoa voluntaria que cedellou nel deixou a pantalla aberta, hai comentarios do tipo creo que deixaste a sesión aberta ou simplemente bromas internas. Outros comentarios pois, que demostran pois, coñecemento da información e noutros casos pois isto xa sería máis ben os rexistros que deixa o propio ordenador, non que poden verse en investigacións posteriores. Cales son os pasos inmediatos? Pois os pasos inmediatos sería bloquear o equipo inmediatamente, o que vos estaba comentando, informar á persoa coordinadora ou á persoa ou ao director de protección de datos de inmediato, documentar o ocorrido, o que pasou, valorar se o acceso permite identificar pois, a persoa usuaria, non? Ser capaz de determinar se podemos saber quen entrou no ordenador e, sobre todo, asegurarnos que ningún ficheiro saiu dese ordenador, vale? Que non foi descargado, non foi copiado a unha memoria USB ou se reenviou. Entón, que obrigas legais e documentación internas temos unha vez que pasa isto? Pois, registrar o incidente no rexistro interno,
analizar se afecta a confidencialidade dos datos. A partir de aí determinamos se é necesario ou non é necesario comunicarlle á Axencia Española de Protección de Datos e actualizar pois, medidas técnicas e organizativas para, de novo, insistir nos vos hábitos de bloquear mediante pues, Windows L ou simplemente dándolle ao botón de apagado e dándolle a pechar sesión. E sobre todo isto, reforzar a concienciación interna, non? Estas dúas últimas van moi da man. E, bueno, pues a normativa pues, exixe documentalo todo, non? Ainda que non sempre haxa a obriga de comunicalo pois, ao exterior, como ben decía a Axencia Española de Protección de Datos, ou a AEPD, documentalo sempre, ter constancia dos incidentes que houbo, como se solucionaron e as leccións aprendidas. Que, de todas formas, tuvo no recalcar despois cando fale dos incidentes. Entón, cal é o papel da persoa profesional, non? Do persoal, pois, protexer a información de xeito activo que temos nos nosos ordenadores corporativos, bloquear sempre o equipo antes de ausentarse, informar de calquera incidente pois, sen agochalo. Sabemos que alguén pois, andivo no ordenador, non sabemos que puido pasar, sobre todo se polo que sexa nos queda o ordenador coa sesión iniciada, entra unha persoa de fora invitada, etc. Pois, se nos pudo andar nel, operar na investigación interna para esclarecer os sucesos, despois aplicar as medidas correctoras que se nos vayan ir asignando. Por outro lado, o papel da entidade pois, sería o de promover unha cultura de seguridade e de responsabilidade, establecer protocolos claros sobre dispositivos, accesos e espazos compartidos, do que vos comentaba ao principio de quen pode acceder, como hai que facer se alguén solicita acceso, proporcionar formación continua pois, ao persoal, registrar e analizar todos os incidentes, da igual o pequeno que sexa, manter sempre un rexistro dos incidentes que haxa. Mellorar as medidas técnicas, pois manter nos equipos un autobloqueo máis rápido, pois, os accesos mínimos. O autobloqueo máis rápido é, pois, se temos configurado pois, para que se nos bloquee pantalla aos 5 minutos ou se nos pecha a sección aos 5 minutos de non estar empregando, pois, que a mellor que sexa ao minuto de non estar empregando, vale? Se realmente temos pois, formación que realmente dá moito valor. Asegurarnos de que pois, persoas voluntarias, colaboradores externos, visitas ou clientes pois, só acceden á información estritamente necesaria para a súa función, vale? Isto vamos ver despois un pequeno exemplo mediante accesos compartidos por SharePoint. Por outro lado, outro dos casos que xa é máis pensado no noso día a día actual, en como está indo a tecnoloxía no mundo, os datos confidenciais que podemos introducir no que lle escribimos á inteligencia artificial, vale? O prompt é o que lle escribimos. Cando abrimos ChatGPT temos onde escribimos noso mensaxe, pois o que nós escribimos ele interpreta como un prompt, unha instrucción. Entonces, neste caso vamos a ter aquí a Iván, que é xerente dunha cooperativa de servizos que está preparando un informe anual pois, para a asamblea, pois tamén vai con presa. Abre ChatGPT na súa conta persoal, pois apega o borrador completo, nomes, salarios das socias traballadoras, marxes, contratos con clientela, datos do persoal. Entonces, pídelle que yo resuma e que lle suxira melloras. Ben, aquí hai unha filtración de datos enviada a un terceiro, que é OpenAI, que é, bueno, que leva ChatGPT. Vamos a decir que se lle filtran a ChatGPT, vale? Información que ChatGPT non pode ter e que nós, en teoría, non sabemos como se utiliza, non? Aquí permitídeme que vou facer un inciso que temos que diferenciar entre a versión gratuita e as versións empresariais, vale? As versións gratuitas pues, por exemplo, ChatGPT, pues, Claude ou Cloud, como lle queirades chamar, ou Gemini de Google, as versións gratuitas non che aseguran que non estén empregando os datos que ti subes para entrenarse eles mesmos a ser capaces de proporcionarlle a outra persoa unha resposta mellor ao seu problema, basándose incluso na túa resposta. Sin embargo, os modelos máis comerciais, os que xa teñen de pago, as partes de pago, normalmente, despois vou vos mostrar, teñen unha pequena sección de privacidade onde, mediante un checkbox, podemos marcar que non queremos que nada desos chats que incluían os entrenos posteriores das súas inteligencias artificiais, vale? Entón, que facemos con isto?
evitar que calquer cousa que enviemos sexa utilizado pois, para crear respostas a outras persoas, vale? Entonces, unha das cousas que se recomenda facer é a anonimización de datos, vale? Na anonimización de datos, o que implica é, imaginémonos esta tabliña que temos aquí, que ten pois, nombre, DNI, email, conta bancaria, pois, a facturación do 2025, bueno, estes datos son todos falsos, e que nós o que queremos é facerlle unha consulta, pois, imaginemos a ChatGPT gratuito, pois, sobre esta facturación. Pois nós ao ChatGPT gratuito que lle enviaríamos sería isto, vale? Modificar os datos anonimizados, simplemente manter intactos os que nos importan. Por exemplo, o pseudo ID que aparece aquí, pois correspóndese co nombre, pois, de María García López. O DNI, pois, non é necesario. O email non é necesario, a conta bancaria non é necesario. Sobre o que queremos actuar é sobre a facturación. Entonces, con manter a facturación original, valdríanos para facerlle preguntas a ChatGPT. Queríamos, pois, empregaríamos o pseudo ID, por exemplo, este CLI, que pode ser, pois, cliente 1, vamos a saber que no noso dataset bueno, nos nosos datos orixinais, perdón, é María García López, vale? Entón, o que vamos a facer así é minimizar aínda máis os datos. Entonces, vamos a empregar simplemente os datos reais que nos interesan, o resto van a ser ficticios. Non, riscos hai que facer en estes casos. Vale. Os datos van quedar no historial dunha conta persoal que vai a poder empregarse para adestrar un modelo. Entonces estamos expoñendo pois, a súa información comercial, datos persoais de terceiros, sen unha base legal nen contrato de encargo, claro está. Anonimizar ou pseudonimizar o que vos acabo de ensinar antes de pegar calquera texto. Nomes, DNIs, emails, contas bancarias, eso non vai interesar. As cifras, pois, vale, poden non servir para os cálculos e demais. Usar só as ferramentas con contas corporativas, vale? Desactivar o uso dos teus prompts para adestramento, isto vou vos ensinar despois en unha delas pois, como se fai ou onde aparece. É definir unha política interna, non? Como utilizar a inteligencia artificial, que podemos utilizar e que non. Entonces, o seguinte caso tamén vai da man da inteligencia artificial, que é ese exceso de confianza nun axente. Vale, que é un axente? Un chatbot, que é o que estamos acostumados a empregar, ChatGPT, abrimos en internet, pues, un chat. Entonces, simplemente nos vai a responder un axente de inteligencia artificial que se están vendo cada vez máis, son inteligencias artificiais ou, por decirlo de alguna forma, programiñas que o que fan é automatizar tarefas utilizando inteligencia artificial, vale? Entonces, Pedro, que é responsable dunha administración nunha cooperativa pequena, empeza a empregar este tipo de axentes con acceso pois, ao seu OneDrive. Non só responde, senón que executa tarefas. Renomea, organiza e elimina. Entonces, Pedro dille, organiza esta carpeta e elimina os duplicados antigos para liberar espazo. O axente confirma. Feito, elimino 47 ficheiros. Pedro, que se desentendeu do control deste axente de inteligencia artificial, porque se poden controlar para ir respondendo que si ou que non, como vamos ver despois, Pedro volve 2 horas despois e descobre que non eran duplicadas, que eran versións intermedias dunha auditoría e contratos finais asinados, que foron eliminados. Habría que ver se poderíamos recuperar un backup, etc. Bueno, riscos é que temos que facer. Entón, neste tipo de casos, hai unha perda de información, pode ter ou non unha copia recuperable, pode haber unha brecha de RGPD, porque estaríamos borrando absolutamente todos os datos por falta de disponibilidade. Exíxese, en partir de ahora, confirmación explícita por acción destructiva, isto é, que un axente de inteligencia artificial nos pregunte se pode ou non facer unha acción, obviamente sempre ten que haber un humano que confirme, permisos mínimos sempre a este tipo de programas de lectura e de mover, nunca eliminación, pues, bueno, se hai que facer, pues, podemos activar, pero sempre con moita cautela, non? Un backup independente, que vamos ver despois, onde a xente non poida tocar, unha política escrita de uso de axentes, vale? Que ferramentas se poda utilizar, que alcance, que operacións están prohibidas, onde podemos utilizar e onde non,
E, sobre todo, empezar primeiro a probar nun entorno de probas. Se empezamos contra entornos de datos reais, pois pode ser un caos. Sobre todo, eu que aquí quería deixar un mensaxe é que a inteligencia artificial non temos que ver como algo substitutivo a nós, senón como un compañeiro que temos ao noso lado, que o que vai a facer é que sexamos máis eficientes e que tarefas pois que non son máis tediosas, son máis repetitivas ou que se nos fan máis pesadas, sacalas adiante antes, vale? E bueno, pasamos agora, sí que sí, á sección de boas prácticas para o noso día a día. Xa vimos o que importan os datos, que pasa cando algo falla, vamos ver, son 9 boas prácticas, todas que podemos ir aplicando día a día. Non busco que as memoricedes, senón que as interioricedes. Son mellor 3 ben implantadas, pois porque veño nun caso, que 9 mal implantadas. Bueno, vamos a empezar coa xestión de contrasinais e de accesos, vale? Usamos contrasinais robustas e únicas para cada servizo, coa conta corporativa. Vamos a activar sempre que poidamos a autenticación multifactor ou doble factor, a autenticación. Non vamos a compartir contrasinais nin accesos con nadie. Vamos a pechar a sesión cando rematemos a túa xornada, o caso que vimos antes, e vamos a minimizar o acceso aplicando o principio de mínimo privilexio, non? Entonces, por que vamos a empregar un contrasinal por cada servizo que teñamos? Porque se reciclamos o día que filtremos un servizo, pódense ver comprometidos todos, vale? Con único non quero decir que sexan difíciles de lembrar, non? Pero que sexan diferentes. Como vamos ver nas ferramentas, vamos a toparnos con o xestor de contrasinais, que é un compañeiro tamén moi bo para ter. Se vamos, polo que sexa, queremos ter anotadas señas, pois, nunha libreta, nun papel ou algo, saber sempre onde está o papel, mantelo guardado a un sitio onde só nos temos acceso, que nadie poida acceder a él, non o deixar á vista en ningún momento, simplemente empregalo cando sexa realmente necesario. Vale, a doble factor de autenticación, o de activalo sempre que poidamos, é unha medida que ten moito impacto, vale? Ao final, se alguén consiga o contrasinal do noso PC, da nosa conta de correo, pois pode intentar entrar en ela e se ten o doble factor de autenticación non vai a poder porque se lle vai a solicitar pois un código que vai estar no noso teléfono ou outro dispositivo. Non compartir contrasinais en acceso con nadie. Pois, está claro que se compartimos un contrasinal xa non vai a ser unha contrasinal única, senón que vai estar compartida por varios. E o principio de mínimo privilexio, bueno, é o que vos vin comentando dende o principio de quen pode acceder, cando pode acceder, como pode acceder, vale? Etcétera. Por outro lado, temos o manexo coteado dos dispositivos, que é o bloqueo automático con tempos moi curtos de, por exemplo, 1 ou 2 minutos. Pode parecer pouco, pero, bueno, acostumaste bastante rápido. Isto o que vai evitar é que, se polo que sea, nos desatendemos do noso espazo de traballo, do noso dispositivo, non poida vir nadie e pois, andar en él. Temos que separar sempre pois, os perfís persoais dos profesionais. Isto é, non empregar o correo corporativo en terceiros, como pode ser, pois, por exemplo, que sei, un exemplo, Facebook, vale? Non deixar desatendidos os teus dispositivos, e non os prestar, vemos que todo vai moi collido da man. E non empregar wifis públicas cando traballamos con datos sensibles, vale? O ideal sería pois, poder contar con un VPN que nos permita pois, acceder á rede da nosa entidade dende fora, dende a nosa casa, dende outros lugares. Prevención de filtracións e fugas de datos ou leaks, vale? Diría que debe de ser un dos maiores sitios por onde hai os accesos indebidos, non? As filtracións de credenciales, etcétera. Entonces, o que temos que facer é almacenar a información en sitios corporativos oficiais, eliminar copias locais innecesarias, non guardar información sensible en unidades externas que estén sin cifrar, sempre empregar enlaces cifrados seguros para enviar información, compartir archivos e demais, evitemos comentar os datos sensibles en zonas comuns, como vos comentaba ao principio, non? Estamos nun bar e
lo que sea, pues poñemos un pouco a orella, escoitamos que dúas persoas están falando dun proxecto con determinado orzamento nun bar. Pues, igual esa información non é o momento de compartir. E revisar regularmente os permisos en carpeta compartida, non? En carpetas compartidas, o principio de mínimo privilexio. E manter sempre as credenciais en un lugar seguro. Entón, vamos a empezar agora a parte de xestión de incidentes e de brechas de seguridade, vale? Entonces, temos que quedarnos con que temos que actuar rápido, non? Ou aquí esta norma, pareceme que está bastante ben. Detectar, conter, informar e prever, vale? Entonces, que queremos dicir con detectar? Pois recoñecer rápido que algo vai mal. Un correo que se ve equivocado, un USB que non aparece, un equipo que se comporta de maneira extraña. Cando, cando antes o detectemos, pois mellor. Con ter, queremos decir, pois limitar o dano, non? Desconectamos o equipo da rede, cambiamos as contrasinais comprometidas, revocamos os accesos a ese equipo. Isto non é resolver directamente, senón que máis ben é vamos a intentar parar o que está pasando para despois poder chegar a prever que non volva a pasar, vale? Informar. A parte de informar, bueno, o que viñamos vendo ata agora, comunicar sempre, non? Calquera incidente, por pequeno que calquera un incidente, o sea, quero dicir, calquer incidente, por pequeno que pareza, é un incidente. O sea, a persona responsable debería de informar ao director de protección de datos, ou ao departamento de protección de datos, ou ao equipo, basicamente por varios motivos, non? Por se hai que avisar a EPAD, a EPD, perdón, en 72 horas. Porque o tempo perdido pues pode ocultar outros riscos que non estamos vendo, non? Se tardamos en informar, o que antes era un graniño solo, agora valose 20 grans de area peores. É prever. Isto de aprender é que leccións aprendemos do incidente que tivemos, como podemos melloralo. Agora que xa sabemos que por aquí pues, pode pasar, temos que melloralo, como facelo, non? Onde pasou, por qué e como prevelo pues, en outros equipos. Vale? Isto un pouquiño que vemos aquí, comunicar sempre calquer incidente, non intentar arreglalo sen avisar e seguir o protocolo interno. Entón, que é un incidente como detectalo? Pois un incidente é calquer evento que compromete pois, a confidencialidade, a integridade ou a disponibilidade de datos. Estas tres palabras son bastante importantes porque, bueno, a confidencialidade é cando alguén ve o que non debería de ver, entonces é asegurar que solo ve as cousas a persoa que as ten que ver, nadie máis. A integridade, pois, se alguén, pois, é asegurarse que os datos non se modifican, non se corrompen ou non se alteran sin ningún tipo de autorización, vale? E por último, a disponibilidade. Cando non se pode acceder aos datos, bueno, sempre ter acceso aos datos cando fagan falta. Se algún estas tres características se corrompe, pois temos un pequeno incidente, temos un incidente. Por exemplo, pois, bueno, eu creo que isto vai ser máis de intuición, pero, bueno, borrar ficheiros, pois, por exemplo, sin querer, tamén é un incidente, vale? Entonces, tamén habría que seguir estes pasos. Como ben falamos antes, pois, da inteligencia artificial, vamos ver caso que borraba, pois, os arquivos, pois, iso tamén é un incidente, entonces, pois, tamén deberíamos de telo en conta. Para iso temos estas pequenas sinais de alarmas, non? Equipos lentos, pop-ups raros, son mensaxes que te saen na pantalla, ou ficheiros que cambian pois, o seu nome, non? Que van cambiando de nome, ou correos enviados que ti non escribiches, accesos a horas extrañas ao teu equipo desde lugares inusuais, ou xa máis grave, pois a petición de rescate de que chaman ransomware, que lle cifran os ficheiros, non tes acceso, e se comunican contigo pois, para que pagues, vale? Ben, aquí a regla, bueno, neste último caso, por decir que a regla esencial sempre é non pagar, avisar as autoridades, non pagar, vale? Importante, como vos comentaba anteriormente, son moi importante, bueno, neste caso é a primeira hora ou as primeiras 24, os 60 sí, as primeiras 24, perdón, e o que deberíamos de facer é pues, conter, non apagar o equipo, porque perderíamos as evidencias. Desconectarnos da rede, no caso de que, bueno, sea un agente externo, desconectarnos da rede, pues, para que acabase aí
o problema, non? Bueno, o problema. Que non pode seguir executando accións, que non pode intentar conectarse a outros dispositivos. Documentar tanto a hora como o equipo, os síntomas as sinais de alarma que nos vimos, e sacar capturas de pantalla para que quede ben como proba, como evidencia. A partir de aí, pois, avisamos ao noso responsable e, pois, finalmente, non pagar rescate nin contestar ás chantaxes que, pois, como ben vos decía antes, non porque ademais non hai garantía de que vos vayan a devolver os ficheiros despois de pagar. Entón, avisar, perdade, que me pasei aí, vale? Entón, eso, non pagar porque non tendes a veracidade de que vos van a devolver os ficheiros e ademais pois que é unha forma de financiar esa parte do cibercrime. Bueno, a quen debemos avisar? Pois internamente pois ao responsable da nosa entidade ou a entidade en sí e ao Departamento de Protección de Datos, vale? Ao INCIBE, que é ten unha liña gratuita de axuda en ciberseguridade, que é o 017, a Axencia Española de Protección de Datos, que é da que vin falando, que é obrigatoria pois, avisar en menos de 72 horas dende que detectamos o incidente, bueno, se hai datos de persoas afectadas, as persoas afectadas, pois, se hai alto risco pois, para os seus dereitos ou para a información que vos estedes almacenando, e a Policía ou Garda Civil se hai delito de extorsión e suplantación, ou o caso do ransomware, vale? Entonces, eu aquí o que vos deixo é unha plantilla con 5 puntos imprescindibles nunha plantilla pois, para un rexistro de incidentes, vale? Entonces temos a data e hora de detección, non é a data e hora que se, perdón, non é a data e hora que pasou, senón a que nós a detectamos, vale? Esta é a que conta as 72 horas, vale? É a que indicamos e a partir de aí contan as 72 horas para notificar a EPD. A persoa que detecta o equipo afectado, pois que enviou o problema primeiro, en que equipo apareceu, incluir a identificación de equipo, a localización, etcétera. Pois o tipo de datos comprometidos é o número de persoas, isto sin dúbida é grave, temos que indicar pois, os datos que se viron filtrados, o número de persoas que se verían o número de persoas que se verían afectadas, non? Porque non é o mismo unha filtración que afecta a 5 persoas que unha filtración que pode afectar a 500, vale? Por outro lado, as accións tomadas e a cronoloxía detallada do que pasou, o paso a paso, dende a detección, coas capturas de pantalla que fomos facendo, como organizamos, vale? E por último, as comunicacións realizadas, non tanto de forma interna dentro do equipo, como externos, como a Axencia Española de Protección de Datos, usuarios e demais, guardando sempre pois, unha copia de cada comunicación, vale? Bueno, agora vamos a falar dun caso pois, que se pode dar, non? Que é o phishing en enxeñería social, é un incidente pois, moi común, a verdade, que se dá tamén nas PEMES, é que cada vez se está facendo de volta moi común, é algo que non para, senón que vai desenvolvendo e actualizándose. Entonces, como deberíamos de actuar aquí cando nos chega un correo, non? Desconfiar sempre dos correos urxentes, que pidan datos ou cartos, pero bueno, sí, perdón, que me escapei da enxeñería social, quería vos facer unha pequena definición que acabo de ver agora no título. A enxeñería social, ao final, é a manipulación que un atacante pode facer a unha persoa, ou un atacante pode ser unha persoa calquera, para que faga algo pois, que poida comprometer, neste caso, pois, a seguridade, non? Pois, xa sexa pinchar nunha ligazón a unha página web, dar un contrasinal, transferir cartos, o que sei, abrir un pequeno anexo. E o phishing, supoño que todos sabemos o que é, pero bueno, é a versión por correo electrónico, non? Envíanos un correo electrónico onde o que intentan é manipular pois, a persoa para que faga este tipo de accións, non? Confían máis no erro humano. Entonces, eso, desconfiar sempre de correos urxentes que pidan datos ou cartos, vale? Entonces, algo que é urxente que pida este tipo de situacións merécese unha verificación por outra canle oficial. Ben, verificar sempre o enderezo do remitente, non só o nome. Aquí vou vos poñer agora un pequeno exemplo para que poidades ver un caso que se fixo bastante famoso porque era hasta difícil de ver e de localizar. Entonces, por eso se incide tanto en que se verifique sempre o email que che está mandando, non?
Pasar o rato sobre as ligacións antes de premer, cando che trae un botón, se ti pues, deixas o ratón encima sen pulsar, vai che aparecer pues, a ligazón da páxina que vai enviar, que se aí é unha forma de detectalo, ou se é algo que se poida nos acceder directamente por internet, buscalo nos de internet para acceder. Ben, o que vos comentaba agora de confirmar por outra canle peticións inusuais, chamada de forma presencial, un correo á persona, de novo, porque igual se está equivocando ou algo, e reportar os correos sospeitosos pois, ao ENCIBE e ao Departamento de Protección de Datos, porque isto o que vai a facer é que se abra pois, notificacións e se lle notifique a outras entidades de que hai xente pois, que está facendo este tipo de cousas. Bueno, aquí tendo o caso que vos explicaba, se vos fixades, aparece subrayado en cor azul o correo. Eu creo que eu se vexo na pantalla do portátil, pareceme que pon Microsoft, se o vexo máis grande e amplío, pois vexo que non, senón que se trata de unha R e de unha N que simula moi ben unha M, vale? Entonces isto fixo ser bastante famoso porque foi unha técnica moi ben traballada. E aquí, bueno, pois tamén vos alerta da Guardia Civil por unha estafa na que se fan pasar por Hacienda, non? Por Facenda. Que é algo bastante común neste tipo de situacións. Ben, despois do accidente o que temos que facer é o proceso de aprendizaxe, o análise da causa raíz, que fallou e por qué, actualizar os protocolos as ferramentas para que non se repita, formar o equipo, registrar pois, no registro interno de incidentes e revisar o plan de continuidade. Non? Cando falamos de documentación física, o que temos é que manter as carpetas, informes e cadernos fora da vista, os comentaba antes, mesmo cos contrasinais, non trasladar información necesaria a reunións externas, e sempre destruir pois, de forma axeitada documentos que xa non se precisen, vale? Cando temos comunicacións e reunións, o que vamos a facer é verificar quen está presente antes de compartir información sensible. Nas reunións online, revisar sempre quen pode estar vendo a túa pantalla e evitar sempre mencionar nomes completos se non é necesario, non? Recordemos, minimizar os datos, sempre. Ben. Agora vamos a falar pois, da cultura organizativa, o rol do delegado, o director do Departamento de Protección de Datos, neste caso, pois, consultalo sempre cando teñamos dúbidas, vale? Non é unha persoa que este para sancionar ao personal, vale? E localizar dentro do protocolo de fugas é quen debe ser informado, non? Entonces, a seguridade é responsabilidade de toda a organización, non só de informar. Ben, aquí deixei un oco para falar do uso responsable da inteligencia artificial, un pouquiño para recalcar o que vimos nos casos anteriores, onde nunca debemos de pegar datos persoais, nóminas, contratos, nin información de clientela, pois en ChatGPT, Copilot, en inteligencias artificiais, vale? Intentar sempre anonimizar ou pseudo-anonimizar antes de pedir axuda á inteligencia artificial, usar ferramentas só as contas corporativas, nunca a túa personal pois, para este tipo de para traballos da entidade, desactivar o adestramento cos prompts, que vos ensinarei, e o historial cando sexa posible, vale? Utilizar pois, os chats temporais. Verificar sempre as respostas, vale? A inteligencia artificial pois, tamén tende a equivocarse, ten o seu marxe de erro, non é un non ten a sabiduría máxima, vale? De aí o que vos decía de que sempre ten que haber unha intervención humana porque tende a equivocarse. Non é a primeira vez que o vemos e hai casos. E, sobre todo, definir unha política interna pois, de uso e formar o equipo en como se debería de usar, non? O que pega cada persoa nun chat de inteligencia artificial pode sair da entidade para sempre. Quedémonos con eso. Por exemplo, mirade, que son casos, non? Un programador perdeu 2 anos e medio de datos tras confiar pois, nunha inteligencia artificial para migrar a súa infraestructura. Deixouna ir a facer o que ela quixese, o caso dos arquivos, e decideu por si mesmo pois, borrar todos os datos. E por outro lado temos pois, unha multa de máis de 8.000 euros pois, para un abogado que empregou pois, unha inteligencia artificial pois, nun escrito pois, para citar. E, ao final pois, acabou inventándose frases, se lemos a noticia, pois, se, polo visto, as referencias que ponía el mesmo, cando se ibas a visitar, non existían. Ben, e, bueno, este é o exemplo do que podemos ver cando temos a versión comercial, a versión de pago,
temos unha sección de privacidade nos axustes e normalmente pois aparecenos un ayuda a mejorar cloud ou se é ChatGPT pois tamén ten a súa sección que ayuda a mejorar, creo que se non me equivoco se chama así. Entonces vemos que está desactivada, non? Pero se eles mesmos che din permitir o uso dos teus chats e sesións de programación pois, para entrenar e mellorar os modelos de IA. Entonces, eso non nos interesa, é información confidencial, non queremos que ti a empregues para que poidas basar as túas respostas a outra persoa na miña información confidencial. Vale. Entonces, 5 principios que podemos levarnos á casa antes de entrar para casa, antes de entrar nas ferramentas. Pois minimizar sempre, non? Eu creo que o que estivamos vendo nos casos ou en estas partes é sempre a importancia de minimizar os datos, non tratar simplemente os datos estritamente necesarios. Por outro lado, a parte de verificación sempre da identidade, do destinatario e da necesidade, non? De a quen estamos enviando, quen mo está solicitando ou realmente necesitas esa información, protexer por defecto o principio de mínimo privilexio, acceso solo se o necesitas, como necesitas, cando necesitas, e cando hai que revocarche o acceso, non? Actuar rápido se algo vai mal, cando nos demos conta dun incidente, pois empezar a actuar rápido, e sobre todo, se temos dúbidas, parar, non? Quero dicir, con parar refírome a preguntar como debemos de actuar en cada caso. E, bueno, agora, sen máis dilación, pois, vou a introducirvos pois, as ferramentas, non? Ferramentas básicas. Que ferramentas necesitaríamos nunha PEME? Pois, antivirus actualizados en todos os equipos, xestor de contrasinais compartido na entidade, copias de seguridade automáticas e probadas, cifrados de discos e ficheiros sensibles, pois, un VPN para conexións fora da oficina, vale? Cando falo de antivirus, vámoslo ver agora aquí, aínda que despois vamos incluir un par de cousas máis en cada unha das diapositivas, así que vamos empezar xa directamente ca de antivirus e protección do equipo, vale? Se tendes licencia de Microsoft, eso é normal, Microsoft Defender ben integrado en Windows xa ben instalado e suele ser suficiente pois, para a maioría, vale? Non se precisaría algo máis, algo de gravedade maior. Manter sempre o sistema operativo e as aplicacións con actualizacións automáticas activadas. O sistema operativo é importante mantelo actualizado porque non é a primeira vez podemos atopar nos sistemas operativos desactualizados dende hai moitos anos, vale? Entonces é un risco moi grande ter eso na rede, xa que alguén pois, pode velo a través de vulnerabilidades comprometer os vosos sistemas. Despois, por outro lado, pois, o firewall sempre activo, xa suele vir activo cando con Microsoft Defender xa se suele activar todo á vez. Temos que descargar o software sempre, por favor, de fontes coñecidas, non vamos a descargalo de fontes descoñecidas, xa que moitas veces eses executables manipúlanos pois, para introducirlle pois, virus, aínda que nós non o vexamos, aínda que nós non o notemos moito, porque cada vez o van perfeccionando máis, pois, se poden introducir. Se desconfiamos dun correo con PDF, cuidado con ese PDF, porque hai formas de introducir pois, virus nese arquivo. E por último, tamén moi importante, pois, manter un inventario pois, sinxelo de equipos e de software, vale? Dependendo do caso, pois, pode abondar cunha folla de cálculo, pero tamén é verdad que existen ferramentas, como é o caso de GLPI, que nos permiten manter sempre un listado dos activos que temos na nosa rede, vale? Entonces, saber que hai instalado, pois é o primeiro para detectar algo raro, non? Entón, se algo falla, pois vámonos a dar de conta, se aparece un novo activo, pois podémonos dar de conta. Entonces, tamén dependendo, falando de antivirus, etcétera, pois dependendo do volumen de activos, de persoal, etcétera, que teñamos, existen outras solucións que, ademais do antivirus, nos permiten centralizar, poder ver as alertas ou se pasa algo raro en algún equipo de forma dende un equipo solo, vale? Eso pode ser o exemplo de Wazo. Pero, bueno, eso xa é para cando estamos falando de moita disponibilidade de equipos. Ben, o seguinte paso é o xestor de contrasinais. Eu teño experiencia con Bitwarden e LastPass, que non está aquí, pero, bueno,
temos varios, non? Temos Bitwarden, que é gratuito, tamén con versións de pago, que se recomenda para equipos. IPAS, que é libre, totalmente local, instalado no teu equipo sen nube. Despois temos as versións de pago, como é OnePassword ou Dashlane, son en teoría máis sinxelos. Pero bueno, que nos permiten estos xestores de contraseñas? Por que vou contar cun xestor de contraseñas na nosa PEME? Pois porque nos permite utilizar contrasinais únicos e fortes sen memorizar e xerar novos da túa medida, vale? Por longitude e por caracteres especiais. Desentendéndonos nós de ter que estar ao mellor 5 minutos pensando que vamos a contrasinal que queremos utilizar. Ademais de compartir accesos de forma segura no equipo, vale? Eu que fundo que máis experiencia teño é Bitwarden. A verdade é que me gusta moito porque me permite compartir pois arquivos, como vamos ver despois, incluso outras contrasinais, etcétera, mediante unha URL que podemos poñer contraseña ou non, etcétera. Se queremos utilizalas en papel, pois o que vos comentaba antes, non? Mantelas sempre guardadas nun sitio adecuado, baixo chave, só ti teñas acceso e demais. En canto ás copias de seguridade, aquí expuxemos un dos modos que hai, dos métodos que hai, que é o 3-2-1, que o que significa é que se fan 3 copias dos datos importantes, vale? En 2 soportes diferentes, e unha das copias ten que estar pois, fora da oficina. Xa pode ser na nube ou nun disco interno. Ou aquí deixeivos pois, un Drive ou un Nextcloud. Normalmente, pois, con Microsoft Corporativo, que é o que co Enterprise, se non me equivoco, se tendes acceso ao OneDrive e damos un espacio determinado para facer backups. Ben, sobre todo, pois, o que temos que facer tamén non é probar esa restauración polo menos unha vez ao ano, vale? Porque de nada nos pode servir se estamos facendo estos backups e non comprobamos se realmente funcionan ou non. Chegado o momento de sufrir un incidente e ter que restauralos por calquer motivo, pode non funcionar e vernos cunha man diante e outra detrás, por decirlo así. Despois, por outro lado, temos o cifrado de discos e ficheiros, vale? Con Windows temos o BitLocker, que fai a cifrarnos todo o disco, un File Vault para MacOS, Veracrypt para ficheiros USB concretos. Bueno, por que ciframos o disco? Porque é isto importante, vale? Por se nos perdemos o portátil, por se nos lo rouban, por se o esquecemos en calquer lado. Sen cifrado, todo o que temos é accesible por calquera que encenda o ordenador. Desconoce o contrasinal de usuario. Cando se cifra, normalmente o que poñemos, o que facemos é aplicar unha capa maior que só descifra os datos con outra contrasinal, vale? Entonces sería como poñer dous contrasinais. Ben, e por outro lado, pois, Bitwarden ou 7zip, perdón, con contrasinal pois, para enviar ficheiros sensibles. Isto, bueno, isto eu diría que é imprescindible pois, tanto en portátiles como en dispositivos móviles, vale? Vale. VPN e navegación segura. Como conectarnos ou como acceder á rede da empresa dende fora, vale? Un VPN o que vai a facer é cifrarnos a conexión pois, cando estemos fora da oficina e facer que sea máis segura, non? As opcións confiables son Proton VPN, Mulvath e NordVPN son as que máis reputación poden ter. Evitar sempre as gratuitas, porque realmente non sabemos o que van a facer cos nosos datos, vale? Poden prometernos cousas, pero non sabemos se o que estamos enviando realmente non acabe en un terceiro. E agora, as últimas dúas son eu diría que son dúas regras simples. Unha delas é non vos conectar a wifis públicas en un VPN e mirade sempre que no navegador vos apareza o candadiño do HTTPS, vale? Cando entrades nunha páxina web, no navegador, normalmente na URL, á esquerda de todo, pois aparece un candadiño que pon pois, conexión segura ou conexión non segura. Sempre intentar conectarse ás que teñen pois, esa conexión segura porque son as fiables, vale? Ben, correo e mensaxería seguros. Empregar pois, Microsoft 365, Google Workspace, con factor autenticación multifactor obligatorio, vale? É un filtro anti-phishing pues, activado, que normalmente eso só estar na configuración dos mismos. Temos outras alternativas tamén.
Temos ProtonMail ou Tutanota para un correo cifrado de extremo a extremo. Alternativas máis profesionais ao WhatsApp pode ser Signal. Neste caso ten o mesmo nivel de cifrado, pero non está vinculado a Meta, é a diferencia que teñen, vale? Porque Meta pois suele cambiar as súas políticas e, bueno, pode haber outra compartición de datos que nos interese. Cando ciframos os xuntos con ZZip, con 7zip, con contrasinal, hai que enviar a clave por outra canle ou ferramentas ou podemos empregar tamén ferramentas como Bitwarden para o envío de ficheiros, vale? Outra forma de compartir pois, os asuntos que queremos enviar pois, por estes correos electrónicos, pois, podemos utilizar plataformas como SharePoint ou OneDrive, pero sempre cos permisos adecuados, vale? Vamos ver agora un exemplo con Bitwarden e un exemplo con SharePoint para facer máis hincapé nesto, non? É sempre o mismo, non? O que pasaba no primeiro dos casos que vos explicaba. Verificar sempre o destinatario antes de enviar, vale? Desactivar o autocompletado para datos sensibles. Ben, bueno, aquí temos o caso o exemplo de Bitwarden. Aquí sería, como podedes ver, para un nuevo send archivo, o que vamos a facer é enviar pois, un documento ou un tipo de archivo, como pode ser un archivo zip, onde lle vamos a poñer pois, o noso nome que nos queiramos. Por outro lado, pois temos a fecha de eliminación, vale? Isto podemos modificarlo ao noso gusto, porque isto que vai a facer é crearnos un URL que lle enviaremos ao usuario para que poida acceder aos documentos, poida descargar ou etcétera. Entonces, pasada esa data, pasados esos 7 días, por moito que o usuario intente acceder a él, non vai a poder velo, vale? Só día borrarase permanentemente nesta data. Que non pode ver? Pois danos 3 opcións, vale? Pois cualquier persoa con enlace, persoas específicas, pois incluiríamos o destinatario que queremos que o vexa, en todo caso tería que autenticarse, e despois, pois, calquer persoa cunha contraseña establecida por min, non? O sea, nos indicaríamos a contrasinal no contrasinal do arquivo, entonces el ao acceder ao enlace debería de pulsar, bueno, de escribir a contraseña que nos lle enviamos por outra canle oficial, non nos esquecer deso, que tamén é importante, pois para poder descargalo. Particularmente, dende a miña experiencia, a min é unha ferramenta que me gusta para facer este tipo de cousas, é moi segura, bueno, bastante segura, non vou dicir moi segura, bastante segura. É que, pois, a parte da data de eliminación, pois, é un plus a favor, non queda permanente aí se o enviamos por correo que poida acceder sempre por se hai cambios e demais. E por outro lado, isto que estades vendo agora aquí, este compartir, como se comparte un arquivo mediante SharePoint ou incluso mediante OneDrive, vale? O que vamos a facer é, pois, agregar un nome, un grupo ou un correo electrónico, o destinatario neste caso, a quen o queremos enviar. E mm, aquí o que como levo comentando toda a sesión, non? O principio de mínimo privilexio, que se me estaba esquecendo agora o nome. Podemos facer que a persoa que lle compartimos poida editar, se é un documento, poida ver ou poida descargar, vale? O que a nós nos interese segundo a quen o queiramos enviar, etcétera. De aquí, pois podemos enviarle directamente ou podemos incluso copiar un vínculo, vale? Sobre o cal tamén pois, poderíamos xestionar os accesos de se só queremos que poida ver a nosa organización, etcétera. Eu diría que estas son as formas máis comúns de compartición e de envío de archivos mediante correos que funcionan moi ben. Cando falamos de autenticación multifactor, é ao que me refiro, bueno, neste caso, se as coñecedes, pois está pois, a aplicación ferramenta Microsoft Authenticator ou Google Authenticator, que teñen integración directa pois, con Microsoft 365 ou con Google Workspace, vale? Despois tamén, bueno, outros casos son o de Aegis Authenticator, que é, bueno, de Android, as chaves físicas YubiKey, que estas son para xa roles máis críticos, que trátase de USBs que conectas ao ordenador mediante claves, se autentican, é unha forma máis segura, cara, pero que xa require de outras responsabilidades, como ter sempre en conta onde está, quen a usa, etc. Activar esta autenticación multifactor en correo, banca, redes sociais e xestor de contrasinais, xa que a medida con maior impacto é pues, un coste case nulo. Evita SMS
como segundo factor, sempre que exista unha chave física. Bueno, eu o que vos quero dicir con isto de que é a autenticación multifactor, pois quero que teñades en mente a opción de que cando vos introducides un correo, pois por exemplo, para autenticar sesión ou para iniciar sesión nun correo, despois vos vai a pedir un código que normalmente pois soledes mirar no teléfono e soledes pois escribir, vale? Normalmente agora hai moitas páxinas que cando vos registrades vos din se o queredes activar ou non, pois activala é unha boa práctica, pois se hai compromiso nesa, se hai compromiso na vosa conta, pois así al menos non podría autenticarse. Aquí tenedes o exemplo do Authenticator, como se vería, aquí faltan 9 segundos, normalmente cada 30 segundos suele este código cambiarse, vale? Bueno, finalmente, as ferramentas de inteligencia artificial, que considero que hoxe en día pues, tamén son moi importantes que coñezamos e que vexamos, bueno, pues, presentárolas un pouquiño, non? Microsoft Copilot, o ChatGPT, pois, o que é o Pro, o Team Enterprise, o Cloud Enterprise, Mistral de Chat, que é bueno, unha inteligencia artificial francesa. Estas teñen nas opcións de pago, os teus datos soen quedar fora do adestramento e, ademais, soen ter alternativas con sede europea, pois, unha política clara, vale? Se somos que nos gusta a integración pois, nos nosos servidores, polo que sea, temos tamén executar modelos nos nosos PCs propios, vale? Aí entraríamos en Oyama ou LM Studio, pero isto xa depende moito pois, dos ordenadores que teñamos pois, e demais, vale? A maiores, aínda que en principio, en teoría, se nos diga que o Team e co Enterprise os nosos datos quedan fora do adestramento, o que vos comentaba antes, vale? Desactivar sempre desde a nosa conta esa opción, vale? E despois, o que repetín, acordar entre todos non que ferramenta se usa e que datos non se pegan nunca, vale? Intentar empregar sempre as mesmas inteligencias artificiais, manter cales podemos empregar, cales non, e iso, que datos debemos de anonimizar e cales non, vale? Bueno, agora para estes últimos 15 minutos eu traio que lle chamei vista xa as ferramentas tamén, unha, unha sección máis dinámica, por dicilo así, non? Pues, onde vos vou presentar outra vez situacións curtas, quero que para vos mesmos detectedes onde está o risco, vale? No que tamén vos vou dicir eu, pero que o pensedes, o reflexionedes, etcétera. Non? Isto é unha forma de ver que o que acabamos de ver pues, nos funciona, vale? Vámoslo entendendo, somos capaces de ir incluindo no noso día a día. Ben, pois, por exemplo, un correo urxente da administración, non? Onde, bueno, antes do peche o corpo, antes do peche da xornada, enviade nun único ficheiro os DNIs e os números de conta das persoas socios traballadoras. Se non chega hoxe, perderás a axuda. Claro, como vos comentaba antes, un correo un tanto sospeitoso. Se nos fixamos de quen ven, subvencións@xunta.gal, pero subvencións ten un cero, entón igual podría haber outra letra por aí que floxea, non sea real, e que ademais este tipo de datos non se suele pedir con esta urxencia, vale? O que vos decía, comprobalo sempre por outra cande, vale? Entonces, estamos falando dunha alerta. Contrasinal nun POSIT. Recibimos unha visita na nosa oficina, na nosa entidade, e deixámoslo pois, 5 minutos pois, sós nunha sala de reunións mentras vos vamos buscar un café, tanto para ele como para mí. Encima da pantalla do noso ordenador hai un POSIT amarelo co contrasinal do correo corporativo. E ademais temos o equipo sin bloquear. Isto último, pois podemos omitir, non fai falta. O grave é deixar o POSIT con ese POSIT amarillo, con ese POSIT co contrasinal, non? Isto, pois, estamos falando de que é unha alerta porque esa persoa podería sacarlle unha foto a ese POSIT e unha vez que este fora, iniciar sesión, un acceso indebido, ver os datos, etcétera, vale? Unha conversa nun café. E tamén vos lo iba poñendo antes, non? Porque despois dunha reunión, dúas persoas, pois, traballadoras do persoal ou calquera outra persoa dentro da entidade quedan a tomar un café preto do despacho e comentan, pois, o caso pois, dunha clienta complicada, non? O nome da empresa, os problemas do pagamento e os detalles. E na mesa do lado hai outra clientela do mesmo sector ou outra clientela calquera. Pois, polo que sexa, pois,
escoitou a conversación. Pero isto fainos saltar unha alerta, non? Isto é, hai xente de fora da entidade que está coñecendo información confidencial, información que non debe de saber, información que pode utilizar na nosa contra, vale? Realmente hai moitos casos de filtracións que veñen a raíz deste tipo de conversas, vale? Incluso compartir contrasinais nas oficinas voz falada, non? Non utilizar unha canle segura e que haxa unha persoa, pois, que este de visita ou que este pechando calquer tipo de acordo que escoite eso, pois pódese quedar con ela, empregala ou calquer outro motivo, non? Se as nóminas esquecidas sobre a mesa, outro caso, pois, deixamos a carpeta coas nóminas e contratos do mes ou calquer outro tipo de información como expedientes médicos e demás, 5 minutos mentre vas tomar un café ou saes a falar con outra persoa. Pola sala pasa o persoal de limpeza ou, bueno, estes son exemplos, vale? Pode ser calquer tipo, incluso pode ser un traballador que, o que sea, está descontento e tal, e os ve. E dos persoas que veñen a unha visita comercial, non? Ben, deberíamos sempre de aplicar a regla da mesa baleira, sempre que haxa uns terceiros, sobre todo cando estamos falando de información sensible. Aínda que teñamos confianza con esa persoa, non sabemos se esa persoa vai querer ver esa información, utilizala na nosa contra, non? Creo que nestes exemplos que levamos visto, pois se vimos pois, a competición de arquivos, se os temos pois, na nube mellor para o acceso, o xestor de contrasinais, non deixalos nun POSIT, etcétera. Non? Aquí pois, temos outra alerta. Mensaxe de WhatsApp dunha clienta, non? Volvemos ao do principio de todo, ao de recordar se WhatsApp valía como canle. Cando se unha clienta envianche un WhatsApp ao teu móvil persoal, a foto dunha factura para que lle confirmes que está ben emitida, non? Non leva datos especialmente sensibles, leva o seu nome, NIF, e o número da conta bancaria. Vale, sabemos que WhatsApp non é unha canle adecuada, e que poden quedar registrados nos copias de seguridade do móvil persoal, vale? Que podemos facer nestes casos? Ben, respostar, como vimos no escenario aquel, respostar que preferimos que nos manden ese tipo de información ao correo corporativo, vale? Para xestionalo correctamente. Borramos a mensaxe, podemos pedir a ela tamén que a borre, ademais agora ca opción esta de borrar para todos, pois ainda mellor. Entonces, neste caso non estaríamos falando de unha alerta como tal, vale? Currículos pegados nunha inteligencia artificial. Este é outro caso. Temos 80 currículos para a cribo dunha oferta, non? Para aforrar tempo, abrimos pois, unha inteligencia artificial na nosa conta persoal e pegamos o lote completo. Pegamos os 80 currículos, pedíndolle que extraia pois, idade, formación, experiencia previa de cada candidato. Isto eu, como ben dixamos, estamos compartindo nunha conta persoal información de terceiros que poden ser utilizadas para entrenarse as inteligencias artificiais dese terceiro, desa outra empresa, e que pode, a raíz deso, construir respostas para outra persoa dando ese tipo de datos, vale? Entonces aquí estamos falando pues, dun alerta. Un correo enviado sen adxunto, vale? Enviamos un correo electrónico dicindo, bueno, adxunta a documentación, pero polo que sea, esquécesenos de engadir un arquivo, nadie recibiu pues, nada sensible. Poñámonos que no proceso de facer o de bitwarden, pois se nos olvidou pegar a URL, vale? Ou en SharePoint non chegamos a compartilo tampouco. Vale, pois aquí non estamos falando dunha alerta, non estamos falando dun erro humano que non ten consecuencias para datos persoais. Deberíamos de enviar un correo dicindo perdoa, esqueceuseme o asunto e aquí cho envío. Que pasa se entregamos portátiles a persoas que xa non están traballando connosco na nosa entidade? Pois nadie sabe se entregou o portátil que esta persoa utilizaba, nin se ninguén lembra os servizos que tiña activos coa súa conta, nin que contrasinais compartidos coñecía. Vale? Isto é unha alerta bastante grande, xa que corresponde ter eso, pois, como ben vimos, nunha listaxe de activos, ou pode ser ferramentas como GLPI, nunha táboa dunha folla de cálculo, e demais, seguir un procedimento de baixa no momento no que esa persoa se vaya, etcétera. Se temos un xestor de contraseña, pois sería ideal, non? Vemos que contrasinais hai compartidos con
Con X persoa, pois sería modificalos e revocarlle os accesos, non? Ao igual que a conta de usuario. Entón, outro dos casos, pois, temos un acceso ao correo dende o estranxeiro ás 3 da mañá. Aí o que deberíamos de facer é revisar un aviso de Microsoft 365, onde se detecta un acceso á conta de xerencia desde Romanía ás 3 da mañá, non? Neste caso. A conta tiña un contrasinal forte único, pero non tiña activada a verificación en 2 pasos. Que vos comentaba de ter unha segunda aplicación como Microsoft Authenticator ou o de Google, o Authenticator de Google, que permita que, ainda que esa persoa coñeza ese contrasinal, no momento no que vai a iniciar sesión, se lle pide un código ao que el non vai ter acceso. O único acceso vai ser cando eu introduza un código que vai estar no meu móvil, vale? Ademais de que isto pois, tamén se podería pois, facer unha monitorización, un tipo de, non é un antivirus como tal, pero que vos comentaba de se temos pois, moitos equipos e servidores, unha consola centralizada, que se chama así, que nos permita detectar este tipo de accesos. Entonces aquí tamén falamos dunha alerta. Bueno, e por último, antes de entrar na última parte, o acceso rápido dentro dunha wifi pública, non? Isto é fácil, como vos comentaba. Trátase dunha alerta, debemos sempre o VPN e evitar as conexións a wifi públicas porque alguén pode estar facendo mal trastadas conectado na mesma, vale? Como desconectar, ver quen está conectado, ver que está facendo mediante o tráfico que provoca, etc. Ben, esta é a visión, é a parte máis de visión a medio prazo. Já falamos de hábitos e de ferramentas concretas, fixemos un repaso dos datos, así que agora vamos a ver como podemos facer coherente unha nosa transformación digital, non? Entonces, en primeiros lugar, non? Vamos a recoller só os datos estritamente necesarios. Vamos definir prazos de conservación e cando os debemos eliminar. Anonimizar ou pseudonimizar cando sexa posible, cando falamos da inteligencia artificial. Configuración máis privada por defecto, o que vos viñamos vendo o principio de mínimo privilexio. A información clara ás persoas usuarias, non? Tamén. Entonces, temos que ter pois, unha boa conectividade, vale? Para alternativas online tamén, ou se é posible. Segue habendo unha brecha xeracional, entonces pois, tamén temos que combinar esa seguridade, intentar buscar esas alternativas non móvil, ou SFA cando faga falta, pero bueno. Despois, a accesibilidade funcional, hai que ver que pois, o tamaño da fonte e compatibilidade con lectores de pantalla, as ferramentas que se implementen, etc. Ter canles non digitais sempre dispoñíveis, sobre todo hacia a xente maior, que tamén é vulnerable. E, bueno, o idioma, pois, aparece aquí posto, pois tamén, porque hai xente maior que pois, tamén pois, lle costa pois, expresarse máis en castelán e que teña esas dúas opcións. Como recursos de apoio, pois temos o INCIBE, o 017, como dixen, a Oficina de Seguridade do Internauta, a EPD, o KI Digital, que son as axudas para a digitalización das PEMES, e a rede CEMIT e telecentros da Xunta de Galiza. Entón, un pequeno checklist que vos fixen eu aquí para vos poidades levar, non? Contrasinais únicas e xestor de contrasinais, non? Vimos ferramentas como Bitwarden, Keepass, etc. Doble factor de autenticación activado, sempre. Sempre dentro do posible, sobre todo nos activos máis críticos. Unhas copias de seguridade, ou se queredes, seguindo o modo 321 e que estén probadas. Cifrado de discos en portátiles e móviles, antivirus e sistema operativos actualizados, protocolos de incidentes coñecidos por todo o equipo, unha persoa de referencia, vale? O delegado de protección de datos, unha formación anual a todo o persoal, así como exercicios, por exemplo, de phishing, que os hai, que existen, donde se poñen a prova mediante un servizo onde se comproba se as persoas poden picar ou non. Revisión de canles de comunicación con clientela e proveedores, vale? Ver os accesos que hai, os permisos e todo. E plan de migración a ferramentas máis privadas. Entón, como reflexións final, a ciberseguridade non é un asunto técnico, vale? É unha responsabilidade colectiva de toda a entidade. Al final, por decirlo de alguna forma, o eslabón máis débil sempre é o usuario. Entón, que non recaiga só nun equipo, senón que a responsabilidade de todos. Empezar a incluir pequenos hábitos, bloquear o equipo, verificar un correo, empregar 2FA,
que axudan a evitar pois, unha gran parte dos incidentes, protexer os datos da clientela, pois, tanto persoas socias como persoal pois, e demais, é único pois, pasar de teoría a acción, non? Eleximos tres medidas concretas pois, para implementar pois, esta semana ou canto antes posible que non teñamos ou que queiramos reforzar e pouco máis. Así que, bueno, ata aquí foi todo. Moitas grazas a todos por escoitar esta sesión, que sei que ao principio pois, se pode facer un pouco pesada. Bueno, non sei se tendes algunha pregunta. Se tendes algunha pregunta ou queredes que volva hacia atrás para explicar algún outro concepto, pois podedesme escribir no chat que o vexo. Bueno, perfecto, pois entón, pois, se non hai máis preguntas, damos por finalizada a sesión. Se tendes algunha dúbida a raíz destes días, desto que acabamos de ver, creo que o meu correo estaba nas diapositivas, se non, adrian.vidal@doingit.com. Pois perfecto, pois damos entón por finalizada a sesión. Moitas grazas a todos por vir.